Ello por mayoría absoluta declare persona non grata ao señor Rajoy. Pero en que planeta viven vostedes? Pero quen se creen que son? É pouco este xesto para o que merecía este señor. É moi pouco para o que merecía unha persoa que como responsable do goberno traicionou, a Pontevedra traicionou o seu país. Debería de cumplir o exemplo en moitos máis concellos, declarar persoa non grata a Mariano Rajoy. E falta unha persoa a engadir á lista, o señor Feijó, que eu creo que é peor aínda que o señor Rajoy. O señor Rajoy traizoa aos pontevedreses e as pontevedresas, aos galegos e as galegas, para beneficiar a unha empresa amiga. É un caso máis de para quen traballa o Partido Popular contra a maioría social. Traizoa a todos os galegos e as galegas. Pero o señor Feijó comete unha traición peor. O 100% dos partidos que aquí están e dos diputados e diputadas que aquí están apoyamos nos programas electorais de 2012 o traslado de Ence da Ría de Pontevedra. E gracias á traición do señor Feijó, Galicia non tuvo nin arte nin parte para decidir a permanencia ou o traslado de Ence na Ría de Pontevedra. O señor Feijó tamén é persoa non grata, porque un gobernante, o señor Rajoy e o señor Feijó, poden gobernar como queiran en base á súa ideoloxía. O que non poden facer é traicionar aos cidadáns para os que cales gobernan. E lles parece unha ofensa que o señor Feijó sea declarado persoa non grata. Pero que se cree que merece un goberno como este, dun partido que é corrupto, corrupto no seu ADN, que é un partido que borra discos duros para que non lle vexan a financiación B, a xustiza, que os propios suíces din que é unha organización para delinquir, que fai un traballo contra a maioría social, que pensan vostedes que vai decir a cidadanía? Por lo tanto, os representantes de Pontevedra, que defenden a cidadanía, eses son representantes dignos. E os que van a manifestarse en contra desta vontade popular, eses sí que non son dignos. Queremos preguntarlle unha vez máis ao Partido Popular cales eran as razóns, si se recorda, polas que o Partido Popular incluiu no programa 2012-2009 o traslado de Ence da Ría de Pontevedra. A ver si se acordan de cales eran as razóns polas que o Partido Popular pedía eso. Non as razóns do cambio de posición, xa non pedimos eso. Si se acordan de por que pedían ese traslado. Queremoslle preguntar ao Partido Popular e ao Goberno da Xunta de Galicia por que durante a elaboración da lei, da modificación da lei de costas, non dixo nada en contra de que se lle quitase a Galicia o poder decidir en última instancia si se trasladaba ou non en Ence da Ría. Cal foi a posición do Partido Popular de Galicia e do Goberno da Xunta de Galicia? Ou é que non pintan nada? Ou é que non pintan nada nesas decisións? Ou é que o presidente da Xunta non ten nada que decir cando se está facendo unha lei que invade competencias, que nos quita o dereito a decidir dunha cuestión tan importante? Eu sí que sei a resposta, que o señor Feijó obtivo o que quería, e era moito mellor non mancharse as mans e trasladarlle a outro a responsabilidade da decisión. Pero iso é unha traición absoluta a Galicia. Gustaríame saber que dixo o Partido Popular cando se introduciu no regulamento de costas, da lei de costas, cando se limitaba o informe ambiental que tiña que emitir a Xunta de Galicia os efectos prefixados na autorización ambiental integrada. Cando se limita, cando se limita a liberdade de poder facer un informe ambiental con total liberdade. Que dixo o Goberno da Xunta e que dixo o Partido Popular? Nada, nada, unha vez máis, nada. Porque se vostedes cambian de opinión, polo menos deberían de ter a valentía de facelo vostedes e non de encargarlo ao Goberno de Madrid cedendo soberanía deste país. E, de fondo, unha vez máis, está a corrupción. Claro que sí que está a corrupción. O Partido Popular, unha vez máis, está gobernando para unhos poucos e en contra da maioría. Polo tanto, apoyamos esta iniciativa e animamos a que cunda o exemplo. Hai representantes, hai gobernantes que non nos representan e claro que son persoas non gratas e teñen que sabelo. Teñen que saber que non son persoas gratas cando traicionan a un pobo. Moitas gracias. Gracias, señor Sánchez. Eu creo que vostede o que quixo decir
é que eu dixo o meu entender mal. O Partido Popular non é un partido corrupto, é un partido que pode ter algún corrupto, o cual eu lamento profundamente, pero desde logo eu eso non o levo no ADN, que quede claro. Eso non o levo, non, que supoño que quería decir isto, que supoño que quería decir isto. Grupo